Go Olivitech, optimización de olivicultura mediante análise tecnolóxica e aerobiolóxica. Este é o nome dun grupo operativo supraautonómico participado por socios de Galicia e Andalucía, entre eles a Universidade de Vigo, que busca avanzar cara ao uso máis sostible dos produtos fitosanitarios no cultivo de olivas. Entre os participantes atópase tamén a empresa ourensa Aceites Abril. Os obxectivos da iniciativa, que se prolongará ata 2027, son a optimización do uso de fitosanitarios en oliveira mediante unha ferramenta informática baseada no desenvolvemento dos fungos, o número de esporas e o momento de sensibilidade segundo o estado da planta. O que se persigue é obter un sistema temperán de alertas de enfermidades que combine diferentes datos. Por parte da Universidade de Vigo participa un equipo do Grupo de Investigación en Sistemas Agroambientais da Facultade de Ciencias do Campus de Ourense. Durante o desenvolvemento de Olivitech, un grupo da Vigo semanalmente levará a cabo unha visita aos oliveirais de estudo para realizar a monitorización dos diferentes estadios fenolóxicos, ademais de recoller as mostras onde se vai realizar a identificación e reconto de esforas fúnxicas. Estas mostras serán trasladadas ao Laboratorio de Aerobioloxía do Campus de Ourense para ser procesadas e a continuación farase a identificación e reconto de esporas. A información será trasladada semanalmente ás empresas que participan no proxecto, xunto cun informe da evolución das mesmas para deste xeito poder implementar as medidas necesarias, tanto tratamentos fitosanitarios como medidas culturais, e deste xeito diminuir as perdas de colleita.